Somerxidos na Semana Santa, o incremento de turistas na nosa contorna xa é notable. Na vila con maior demanda turística de Galicia, Sanxenxo, observas estes días un movimento continuo de xente camiñando polas súas rúas, especialmente nos arredores da praia de Silgar. A vila conta neste momento cunha ocupación hoteleira que rolda o 80%. Bueno, pois ahora mismo nosas previsións que tiñamos a semana pasada era en torno nos hoteles de máis de categoría de 4 ou 3 estelas en torno ao 80% e nos de menos estábamos uns 65 ou 70. Pero bueno, estamos convencidos de que estes datos van a subir, pois está habendo moita reserva ahora de última hora nestes días desde o domingo. A previsión de que a Semana Santa ia ser tan boa tardou en chegar. Unha vez confirmada, as reservas van en aumento e dende o CEDS agardan chegar a un 85% de ocupación. No, esperamos que vai a ser mellor, porque a verdade é que non tiñamos a certeza do tempo fai 10 días, sí que iban un pouco máis lentas as reservas e se incentivaron moitísimo máis ahora a última hora. Por lo tanto, bueno, ahora cando recollamos os datos de ocupación unha vez que termine, estamos convencidos de que van a ser por riba do que tiñamos pronosticado. O perfil dos visitantes soen ser familias que proveñen das comunidades próximas a Galicia. O ano pasado había moita xente daqui da propia comunidade, este ano hai máis xente de fora, pero ao final é xente que se desplaza normalmente no seu propio vehículo, 4 ou 5 horas de distancia, e un pouco o perfil familiar de sempre, bueno, tradicional, e moitísima xente que repite, xente que está fidelizada. Aínda que Sanxenxo recibe a visita de todas partes de España, Portugal e tamén de outros países. De Boiro, venimos, sí. Bueno, pues yo soy de Cádiz y él viene de Zamora. Pues venimos yo de Pontevedra, ella de Vigo. Nosotros venimos de Asturias, de Avilés, y bueno, solemos venir aquí Semana Santa y el verano. South Africa. As paisaxes e o ambiente son as claves do éxito da nosa contorna. No, está bastante bien, tenemos muy buen clima por aquí y el ambiente es muy tranquilo. Prefiero el tamaño que tiene y me gusta bastante, la verdad, por lo que he visto de momento. Súper bonita, nos encanta el clima también, nos encanta la comida, la gente, la verdad que un poco todo, nos gusta un poco todo en general. Love it, yeah, it's beautiful. Me encanta, espectacular. Comida, buen tiempo, buena gente, todo maravilloso. As boas cifras de Semana Santa supoñen un pulo para o inicio da campaña nos establecementos hoteleiros. A tempada alta vai dende xuño a setembro. Ata estas datas, os establecementos hoteleiros dependen moito das fins de semana, as pontes e as excursións grupais. De aí a importancia para estes negocios de acadar unhas boas cifras de ocupación nesta semana.